persoas con enxeño especial, dispostas a usar un machín para inventar, capaces son de idear, indagar, demostrar, da lúa ao gravitar, é porque caen mazás do pomar, para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán, un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante, vai ben, así de van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster, para inventar, para descubrir. Marie Curie. Esta vez vouvos contar a historia dunha muller extraordinaria. Ten 4 anos cando comeza a nosa historia no 1871 e é polaca. Os rusos acababan de ocupar Varsovia e ninguén podía imaginar que a pequena Marie Sklodowska se ia converter na muller máis famosa do mundo. A ver, Bronia, aprendiches ben o alfabeto? O trigo bebe... Non, Bronia. Debe... Non son capaz, papá, é difícil. Bronia, tes que estudar un pouco máis. O trigo debe ser plantado no outono antes das xeadas. Os primeiros abrochos sairán na primavera. Pero, Marie, e ti como aprendiches? Pois así, para me divertir, non é difícil, papá. Non fixen a propósito. Imos compartir un gran segredo. Vouvos ensinar a historia do noso país. Polonia está prohibido, xa o sabedes. Estades de acordo? Sí, nosa historia. Estupendo. A historia de Polonia. Marie, tócache. Alexandre II, tsar de Rusia, non quere que o noso país sexa libre. Vivimos baixo a súa tiranía, pero... No! Rápido, rapazas, un inspector. Veña, corre! Vamos, rápido, rápido! Agachados! Rápido! Clase de costura, Sí, señor, unha hora diaria. É a historia rusa, ensínallela. Sí, señor. A ver logo. Ti, quen nos goberna? A súa majestade Alexandre II, tsar de Rusia. Eu quen son? A súa excelencia o inspector. Ah, moi ben, está moi ben. Mil desculpas, excelencia. Foi unha pedriña. Podemos seguir. O tsar Alexandre II é un tirano, pero algún día o noso país será libre. Os rusos non permiten que as mulleres vayan á universidade. Tes que ir para Francia. Ali aceptan os estranxeiros e as mulleres tamén. Sí, xo sei, pero é moi caro. Traballarei e mandareiche cartos. E logo por que non vas ti, Mari? Temos que ser prácticas. Eu teño 17 e ti 20. Cando sexas médica, axúdasme ti a min. Marie Sklodowska queda en Polonia e ponse a traballar e a aforrar durante 7 anos.
E por fin lle toca a ela. O colchón, as mantas, as sabas, o té. Collíchelo té en París é moi caro. Sí, papá, é máis salchichón. E xerseis quentiños e un abrigo pro inverno. E os libros de química? Sí, están aí. Que suba todo o mundo, hai que subir. O tren vai marchar. De quen é todo isto? É meu, señor. Todo isto vaille sair caro. Hai que pagar. 2 rublos polo colchón, 1 rublo por este paquete grande de aquí, 50 copex por ese de aí e esa caixa grande, e 2 rublos. Iso fai un total. Señor, non teño tantos cartos, vou estudar. O regulamento é o regulamento, ten que pagar. Señor, pídollo por favor. Que é o que pasa aquí? Esta moza leva moita equipaxe, mire iso, e iso, e iso, e iso, e non quere pagar. Que ten que dicir? Fanme falta esas cousas, teño poucos cartos, vou estudar a París. Oh, París, Francia, o país da liberdade, da ciencia. Ten moita sorte. Permiso para levar a equipaxe de balde, que marche o tren. Vamos rápido. Pero... É unha orde. E así Marie chega a París. París, onde un gran sabio Pasteur estaba nos últimos días da súa vida. Matricúlase en Ciencias na Sorbona e non tarda en decatarse do atrasada que vai con respecto aos seus compañeiros, así que durante anos a súa vida consistirá únicamente en traballo duro. Licéncianse en Ciencias Físicas pola Universidade de París, primeira Marie Slodowska. Daquela é certo que quere aprender matemáticas. Hai que ver. Hai que dicir que naquela época poucas mulleres se vían na universidade. Os seus dereitos non eran máis ca unha utopía. Unha muller ganaba 4 veces menos ca un home. Mañá, exame de cálculo integral. Licencias en Matemáticas pola Universidade de París, primeira Marie Slodowska. Os meus parabéns, señorita. Observei un fenómeno moi curioso, uns cristais. Ah, Pierre Curie, preséntolle a señorita Marie Slodowska. Veu de Polonia para traballar con nós. Que dicía, Pierre? Xa non sei, non me acorda. Adiante. Señorita, trouxenlle un agasallo. Ah, señor Curie, non tiña por qué. Un libro de Solá? A esta hora non vai ter tren para volver, Pierre. Non importa, irei andando. Encántame camiñar, así teño tempo para pensar, así que boas noites. Pierre Curie marchou para a casa a pé. Vivía en Sceaux, a 15 kilómetros dali. Estaba chalado, non? Non, Pierre e Marie Curie non eran unhas persoas como as outras, só lles gustaba a ciencia. Pero tamén se querían. Oh, sí, queríanse moito.
Sabes, Marie, observei uns cristais que producen electricidade. Ai, sí, Pierre. Pois a min pareceme que hai unha clase de terra que emite unha luz interesante. Ai, eses noivos e as súas palabras de amor. Que emocionante. Imos ser discretos. O uranio non é o único elemento que emite radiacións. Existe unha simetría na natureza, como entre o magnetismo e a electricidade. Ai, a xuventude, a xuventude. Nesa época, un sabio, Henri Becquerel, mandou fotografar un tubo que contiña un pouco uranio que recubrira coidadosamente con aluminio. Señor Becquerel, tiña vostede razón, o uranio sí que emite raios e atravesaron o aluminio. Cal será a natureza desta radiación? E así, desa maneira, a radioactividade acababa de nacer. Pierre, teño unha idea para a tese de doutoramento. Un doutoramento non vai ser doado sendo unha muller. Non me gustan as cousas doadas. O meu tema serán os raios misteriosos que descubriu Becquerel. Sí, é un bo tema. Pero non é doado. Pierre, penso que hai un elemento, unha substancia descoñecida aínda que desprende máis luz que o uranio. Paréceche. Estou segura. Queres que che explique a idea que teño? Sí, claro, como non vou querer? Pero é mellor que mo expliques na casa, vale? Tes Imos razón. gozar deste fermoso paseo en bicicleta. Hoxe vai un día moi agradable. Muller, o verán xa está a chegar, os días son moi longos e dá gusto andar polas rúas e polos camiños. Hai que aproveitar que o outono ven de seguida e despois o inverno, e temos que... Ui. Oh, Pierre, mira que és despistado. E ti tamén. Polo tanto, segundo a señora Curie, existiría un elemento aínda descoñecido que emite espontaneamente unha forte radiación. Iso é imposible, home. E aínda por riba é unha muller a que di que o descubriu. Este elemento radioactivo está nunha terra moi especial, a Pechblenda. Haina en Austria, haina que mandar traer. Sí, pero imos necesitar moita, e para iso fai falta sitio. Onde o buscamos? Ah, paréceme que xa sei. Toma. Mirade, isto é o único que vos podo ofrecer. Sei que non é ningunha maravilla, o Estado non lle axuda moito á ciencia, xa o sabedes. Ai, ai, ai! Oh, ah, ah, oh. Seguramente non vos vale, xa o sei, pero é o que teño. Valenos perfectamente, señor Schultz. Moitas grazas. Pierre e Marie traballarán durante 4 anos nunhas condicións case incribles. Isto é demasiado, temos que parar un pouco. Mira a cara que tes. Marie, temos que descansar. Non, non. Estamos moi cerca de logralo. Hai que seguir. Está ben. Ah, Pierre, espera, non acendas. Querías que o radio tivese unha cor bonita. Mira. Que bonito é o radio. Sí, é bonito. Daste conta? Fixen os cálculos. Tratamos máis de 10 toneladas de pexblenda para obter 1 gramo de radio. Pero ese gramo vale unha fortuna. E digo eu, se rexistramos a patente, teríamos os cartos que necesitamos pros nosos traballos e pro laboratorio. Non, Pierre, non. Temos que compartir de balde o resultado das nosas investigacións. A humanidade enteira debe beneficiarse do noso descubrimento, mesmo os máis pobres. Ana,
Vai saír todo ben, xo verás. A Universidade de París non lle vai a outorgar un doutoramento a unha muller. Nunca se viu tal. E a unha estranxeira aínda por riba. Señor, xulgamos os candidatos polos seus méritos, non polo sexo nin a nacionalidade. Señora Curie, como fixo para illar o radio? É unha técnica moi complicada. Hai que comezar por remexer toneladas desa terra especial, a pesblenda, e En despois... resumo, que é o que ven sendo o radio? É un elemento aínda descoñecido que emite espontaneamente radiación e calor. Unha substancia a que lle chamo radioactiva. Radioactiva? Que parvada, iso non existe. Grazas, señora. A Universidade de París outorgalle o título de doutoramento en Ciencias Físicas cunha mención honorífica. Felicito en nome do xurado. Parabéns! Parabéns! Unha muller inadmisible era o que nos faltaba. E por que non entra tamén na Academia das Ciencias? Pobre home, eralle ben mellor aprender unha lección. Mire, Perrén... Daquela, mestre, tan difícil era para unha muller que lle desen un título. Tede en conta que naquela época non había ningunha muller cun doutoramento en ciencias e non tiñan dereito a votar. O famoso Octave Mirbeau acababa de escribir: a muller só ten un papel no universo, perpetuar a especie. É porque, mestre, hai moitas mulleres que son xefas de empresa, profesoras e mesmo ministras. Hoxe en día sí, pero ata unha época recente aínda o home era o que dominaba. Normal, o home é máis forte, ou que? Ai, ai. Pero non por iso é o máis intelixente, como podedes comprobar. Menos mal que xa non é así. A cousa mellorou, pero aínda queda moito camiño por percorrer. Merquen o xornal, unha nova sensacional. 3 sabios franceses reciben o premio Nobel. Merquen o xornal. Con este premio de 70.000 francos imos poder vivir máis cómodamente. E amañá no noso laboratorio. Meus amigos, acabades de recibir o premio Osiris, 50.000 francos. Acaban vos de dar o premio Lacasse. Moi ben, rapaces. Vaya, Langevin, que nova nos trae vostede? O premio gañé. Sí, ganárono. Aquí teñen a medalla de ouro Davy, a máis alta distinción científica inglesa. Aí estamos, bravo, parabéns, moi ben, parabéns. Unha xira por América especialmente para vostedes. E o radio? Como o descubriu exactamente? Non quero fotos no Times. Non quero cabalos de carreiras con meu nome, non. Nada de banquetes. Señora, por favor, señora, mucha porta. Marche. Esta é unha pregunta máis. Esta é unha pregunta máis. Só unha pregunta. Non. Gardei un tubiño no peto da blusa. E mira, velo. Eu tamén observei ese efecto do radio. Igual podíamos intentar tratalo cancro. Sí, témolo que intentar. Gustoulle a carne asada? A carne asada, sí, por suposto. Portádevos ben e contovos un conto. Acabáronse as vacacións. Mañá teño que volver para París. Non te preocupes, eu xa vou pasado mañá. Que tanto! Morreu. Esta xente toda querelle expresar as súas condolencias, señor. Propoño que a señora Curie ocupe a cátedra de física do profesor Curie na Sorbona. Iso nin pensalo. Na vida se admitiu unha muller no ensino superior. Sempre igual. Marie Curie queda nomeada profesora na Sorbona. Podedesme crer, ese nomeamento naquela época era un acontecemento, unha victoria.
Hoxe é a elección dun membro da Academia das Ciencias. Os candidatos son Marcel Brillouin, Edouard Branly e a señora Marie Curie. Unha muller na Academia, por favor, será unha broma. E vaya muller, como se chamaba? Curie? Sí, pero o verdadeiro apelido é como era? De calquera maneira foi o seu home o que descubriu o radio, non ela. É unha gran científica polaca e católica. Que máis queren vostedes? Católica, está seguro diso? Nada de mulleres na Academia. Señores, imos proceder a votar. O primeiro non sería clarísimo. Agora xa estou decidido. Que pasa? Marchou a luz. Que foi? Non se ve nada. Nunca pensei votar as escuras. Teremos que o amañen así. Cuidado. Menos por fin volveu a luz. O señor Edouard Branly foi elixido con 30 votos. A señora Marie Curie obtivo 28 votos. E o señor Brillouin un voto. Imagínano por un momento. Unha muller na Academia, non sei como tivo tantos votos. Ese mesmo ano na Academia de Ciencias, pero en Suecia desta vez. A Academia Nobel de Ciencias de Estocolmo decidiu concederlle o Premio Nobel de Química á señora Marie Curie. 1913. Marie, moi cansa, pasa as vacacións en Suiza, onde vai coñecer un home ben curioso, Einstein. 1914, a Primeira Guerra Mundial, a loucura da humanidade. Oh, señora Curie, que honor, pero entre, fágame o favor. Non teño tempo, señora. Viñalle pedir un favor. Por suposto, o que vostede queira. Quero simplemente iso. Oh, pero é o meu automóvil novo. Precisamente agora ia sair para facer unhas compras. Xa ve vostede, faime falta. A Francia faille máis falta para salvar os seus soldados, señora. Pero, como di, é que... Jan, por favor, leve este coche ao instituto. Grazas pola súa xenerosidade. Habémoslle devolver o coche despois da guerra, por suposto. Hai que ver que descaro! Pinte todos estes coches. Pintalos? Sí, de gris, cunha cruz vermella. Unha dinamo, un aparato de raio-X, as pantallas, o material fotográfico, un cable, cortinas e que non lle esquezan as luvas de protección. Poña a dinamo en marcha, leve o cable ata a tenda e tapen todas as aberturas. O aparello de radio, as placas... Non ve, doutor, é unha fractura limpa. Cunha férula debía chegar. Moitas grazas, señora Curie. Non hai homes suficientes. As mulleres poden traballar de radiólogas e conducir as ambulancias. Por suposto, mamá. Señoras, o raio-X permiten ver o esqueleto, as fracturas. Esta é a maneira en que hai que proceder. Para arrancar hai que virar esta manivela. Arriba e á esquerda é a primeira marcha, é a de arrancar. Primeiro hai que embragar. Moi ben. Agora imos dar unha volta pola contorna. Ai! Fíxeno ben, señor. Preparada para o servizo. As ambulancias, as pequenas, Curie. Van á fronte para curar os nosos soldados. Debíamos darlle o dereito ao voto. Que voten as mulleres, señor Siegfried. A onde imos chegar? Grazas a Marie Curie vanse poder facer máis dun millón de radiografías e salvar moitas vidas humanas. E aínda fará no ano 1921 unha viaxe esgotadora aos Estados Unidos para ir buscar radio, un agasallo de América á gran sabia. Conferencias, A investigación é a miña vida. recepcións, Grazas. a Casa Branca, un verdadeiro triunfo.
E cando regresa a París, non sendo un investigador, só van esperar 2 xornalistas para facerlle preguntas importantes. Que opina do combate de boxeo entre Carpentier e Dempsey? No 1934, Marie Curie falece esgotada. Anemia perniciosa, dirán os médicos. Daquela non se sabía que as radiacións podían ser mortais. A humanidade débelles moito aos seres como ela. Débelle moito a esa muller. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour eux, l'homme n'en est qu'au début de son roman. Les